entroidos no Oriente Ourensán. Son 3 entroidos declarados de Festa de Interese Turístico Galego, e eu quixera salientar aquí pois a xenerosidade de cada un dos entroidos para que este entroido casi se pode decir que é un entroido propio do Oriente Ourensán, no que cada un ca súa idiosincrasia pois conforma un programa de actividades pois moi atractivo, que permite que cada un dos entroidos remarque a súa personalidade nun día concreto, pero que calquera visitante, calquera cidadán da comarca poida gozar pois intensamente. O sábado en Vilariño, o domingo en Viana e o martes en Manzaneda, e queda o luns para cada un o que queira elixir. A verdad que para o Turismo de Galicia é unha satisfacción poder presentar hoxe, participar hoxe, día xoves de compadres, con representantes das figuras, dos persoaxes de cada un dos 3 entroidos, os que eu tamén lle agradezco a súa presenza, porque é difícil un día laborable, pois, bueno, achegarse e ter un rato para promocionar